Olivia e un día de neve. A escola Anderson e Bayville de primaria. A escola de secundaria Clark. Todas cerradas por causa da nevarada que caeu esta Vamos, noite. Bedede. A escola Mamá. a Pinewood. Hai algunhas escolas abertas Por favor, hoxe, por favor, pero por son favor. poucas. Escola Hampshire, Están escola sen clases Hampshire. no Instituto River Valley. E finalmente, o Instituto Lloyd George tamén está sen clases todo o día. Non, esperen un minuto. Isto sona a escola Hampshire. Repito, sen clases todo o día. Así conclúe este parte especial. Neva con forza. Vou facer un forte de neve. Mamá, ti podes facer as paredes. Necesitamos neve pegañenta. Grazas, Faragulliña, pero teño que traballar un pouco hoxe. Axúdaslle a Ian a construir un forte? Non, Queres construir o teu forte? non, mellor. Mira, permanezan atentos a unha reportaxe moi especial. Un día de neve. Bos días, fálolles Olivia, a súa reporteira oficial deste día de neve, coa tarefa especial de cubrir a tormenta de neve máis grande de sempre, sempre, sempre. Só tedes que ver este banco de neve. Non, Julian, aquí. Un banco de neve máis alto que unha nena de case 4 anos. Iso é todo. Pois non, creo. Entrevistamos a alguén corrente. Sí, alguén que estea pola rúa. Non hai ninguén. Non hai rúa. Desculpe, señor, é vostede alguén corrente? Pois son alguén diante do garaxe. Iso é todo. Son Olivia nunha reportaxe cun home corrente diante do garaxe xusto un día despois da tormenta de neve máis grande de sempre, sempre, sempre. E cal é o seu nome, señor? Papá, supoño. Díganos que fai neste día de neve. Estou a padexar. Que interesante. Non é para tanto, a non ser que descubra o home das neves ou algo. Que é iso? Os espectadores queren saber. Pois do home das neves din que é unha criatura moi alta, peluda, que vive nas montañas nevadas do Himalaya. Fascinante. Pero é ficción pura, a verdade é que non existe. Vaya, grazas de todas formas, señor papá. Vamos. Neno, neno, que é o que vas facer con todas esas bolas de neve? Non cho podo contar. Ian, por que non? Por favor, os meus espectadores queren saber. Todo o que podo contar é que está destinado a un forte super, super, super secreto. Abur. Agarda, quero ver o forte de neve. Non se preocupen, poden confiar en Olivia para as noticias da tormentaza de neve. Vainas a topar para vostedes. Refírome a min, eu darei coas noticias. Julian! Aquí estamos no Xardín Nevado de Francine. Por favor, contanos que estás facendo neste día nevado. Ola, mundo! Son Francine. Xo saben, díxeno eu. Se o teu cámara me seguise, viría de los meus animais de neve adorables. O meu can de neve, o meu coello de neve e o meu gatiño de neve. Vale, grazas por esta entrevista tan interesante. Ola! Iso é todo? Temos que marchar. Aínda hai fame de historias novas aí fora. Eu teño unha historia moi boa sobre como perdín a miña luva por culpa de toda esta neve. Perfecto! Julian, cámara e acción. Pois había toda esta neve e eu perdín a miña luva. Grazas. Estou segura de que a incluirei. Mira todas esas pegadas. Só poden significar unha cousa. Non falarás de... O abominable home das neves. Ai, ai, ai. Necesito axuda para facer bolas de neve, por se pasa polo meu forte.
Eles fan iso, é así. Julian, consigo unha captura disto. É a historia máis grande de todo o día de neve. Imos seguir estas pegadas ata atopar o abominable home das neves. Veña, vamos. Creo que vou ir a cavar os meus animais de neve. Adeus. E se non lle gustan as cámaras, que? Son o único que leva unha. Ai, Julian, todo o mundo quere velo en televisión. Vai ser moi emocionante. O home das neves vai ser emocionante. Genial. Por que non quedas aquí, Ian, e vixíalo forte? Prestas no la zorra. Adiante, non penso moverme daqui. Non estás encantado, Julian? Dous reporteiros perdidos no descoñecido. Perry, rápido! Sigue esas pegadas. Dille a Papá Noel que lle escribirei. Olivia, as pegadas levan àquela cova. O home das neves ten unha gorida secreta de primeira clase. Seguro que estás preparada, Olivia. Para a noticia máis importante da historia. Levo preparada toda a vida. Xenial, pois ti primeiro. Aquí Olivia no terreo. Con todos vostedes na adorable casa do home das neves. Vais a ir en calquera momento. Iso é o que me dá medo. Ai! Ai, Perry, asustáchesnos. Bo canciño. Investiga. Prepara a cámara. Olivia. Harold Hockenberry. Estas pegadas son túas. Ajá. Así é todo, que número levas? Ai, é calzado de neve. Intentaba camiñar cara atrás, descendendo sobre o xeo. Retrocede, home das neves, ou prepárate para a furia das miñas bolas de neve. Pero se és ti, Harold. Sí, que sarillo montei, sinto. Séntelo. Pero se é a noticia máis importante do día de neve, vas a ir na televisión. Eu? Con vostedes, Olivia, cunha noticia de última hora urxente, xusto aquí, xusto agora, o primeiro actual real e máis parecido ao home das neves imaginario de sempre, sempre, sempre. Ai, non! Non é o abominable home das neves. Deixa en paz a nosa vila, a besta abominable. Ai, xa paro. Así foi como o home das neves era capturado na parte de atrás do noso xardín. E así termina a nosa reportaxe especial. Aquí a reporteira Olivia, na fin dun día de neve moi longo, cerramos transmisión. Unha reportaxe maravillosa, Olivia. Ai, creo que é hora de que cerremos transmisión. Pero non estou cansa, non podo cerrar a transmisión. Ai, sabes que, Oliviña? A próxima vez capturo eu o home das neves e ti padexas. Ai. Soa moi divertido. A dormir un pouco, que mañá hai escola. Oh, estás segura? As estradas están todas limpas, cariño. Boas noites, Olivia. Boas noites, Olivia. Boas noites, mamá. Boas noites, papá.